Ben, rapaces, por fin chegamos ao final do tema. O punto 6, a xestión sostible da auga. Xa tedes unhas pistas do que fomos falando ao longo da unidade sobre que podería ser eso de xestión sostible da auga. Ben, como se define? Xestión sostible da auga é asegurar o suministro de auga potable para todos e todas sen que supoña un esgotamento dos depósitos naturais ou ben a súa contaminación ou causar danos aos ecosistemas. Ben? Entón, que por unha banda o poidamos usar e por outra banda non modifiquemos nada. Cousa difícil, tal e como están os tempos, pero posible. Vale? Nunha das imaxes que vos deixei, e non cheguei a comentar, dicía que pequenas accións sumadas entre todos nós causan grandes efectos. Creo que foi coa contaminación da atmosfera onde vos puxera ese lema. Pois aquí coa auga pasa un pouco do mesmo. Imos ver o ciclo da auga de uso doméstico. Vale? Aquí hai algunha cousa que xa vos comentarei agora, que é un pouco diferente aquí en Galicia, pero como empeza? Pois polo primeiro paso, que sería a captación. De onde? Pois ríos, pozos, encoros, se estiveramos nas Illas Canarias, pois de plantas desalgadoras. Esta auga non se pode consumir directamente porque ten unha carga bacteriana que hai que eliminar. Entón, lévase para potabilizar é facela axeitada para o consumo humano, e isto vai se facer nas estacións de tratamento de augas potables, o que se coñece habitualmente como ETAP, vale? Coas súas siglas. Logo aparece o punto 3 como almacenaxe. Eu poñovos un interrogante porque realmente aquí en Galicia este punto non estaría, vale? Para garantir que dende a potabilización ata durante a súa distribución e consumo nos fogares, o que se fai é que se lle aporta cloro. O cloro é un xeito moi barato de manter esas augas potables. Por que? Porque durante o transporte poden proliferar determinados microorganismos que poden resultar dañinos para o consumo humano. Entón, para que siga sendo potable, botanlle cloro. Hai sistemas como engadir ozono, pero o ozono só sería efectivo se o punto de suministro fose moi próximo á potabilización. E ademais é un sistema moi caro. Entón, como resultado, o cloro. Por iso a auga que bebemos das villas ás veces ten un olor un pouco máis intenso, o sabor. Non é tóxico, pero serve para potabilizar a auga, vale? Despois temos os puntos de distribución. Toda esta distribución vai a través de tubaxes, as tuberías, vale? As tubaxes poden ter perdas de auga, pode haber entrada de microorganismos, entón é o punto máis complicado de toda a rede de abastecimento, porque é moi numeroso e hai que estar constantemente revisando para manter un correcto proceso, un correcto ciclo. Despois do consumo nos fogares, vai haber vertedurías, ou ben do lavado das rúas, vai haber vertedurías que van a chegar á rede de sumidoiros. Isto estaría representado no sumidoiro. E todas as tubaxes despois, posteriores, van a levar augas que están contaminadas. Vale? Estas augas van a ir a parar ao seguinte punto, que sería a depuración nas estacións depuradoras de augas residuais, nas súas siglas EDAR. Vale? Neste proceso de depuración, que non vos fala no libro, prodúcense por unha banda lodos. Hai uns lodos onde hai unha elevada carga bacteriana que se comprimen e tratan de eliminar toda a auga posible, que xeralmente se van acumulando e ás veces utilízanse mesmo como para poder abonar campos. Non é moi recomendable porque teñen bastantes contaminantes, pero ás veces empregase para iso. E nas propias estacións depuradoras de augas residuais causanse nos procesos, elimínanse gases ou prodúcense gases, vale? Estes gases queimanse dentro da propia estación para non eliminalos á atmosfera e os empregan como fonte de enerxía para o mantemento da propia estación depuradora de augas residuais, para que non vos esquezades do nome EDAR, vale? Entón, que se fai con esta auga? Pois ben, hai
dúas posibles solucións. Por unha banda, pódese reutilizar en que? Pois para regadío, para limpar as vías públicas ou na extinción de incendios. Non serviría para o consumo humano, vale? O sea, para beber non serviría. Para beber tería que volver pois, a través do punto 8 e volver a pasar todo o ciclo. Cal sería o punto 8? Pois o retorno da auga depurada aos puntos de captación, aos ríos e mares, vale? Que pasa nestes puntos? Isto tampouco volo pon no libro. Pois que cando sai das estacións de depuradores de augas residuais non ten o estado natural. Pero cando volve, os propios mecanismos dos ecosistemas permiten que recupere o estado inicial. Vale? Os propios microorganismos, os seres vivos que viven nos ríos e nos mares, conseguen volver a auga ao seu estado natural. Pero, claro, previamente tendo sido limpada nas estacións depuradoras de augas residuais. Entón, lembrar dous nomes importantes. Estacións de tratamento de augas potables, por unha banda, e estacións depuradoras de augas residuais. E con isto, rapaces e rapazas, rematamos a unidade. Vale? Un saúdo.